Que tal? Moi boa noite. Xa recibimos a visita de Xosé Manuel Felpeto. El é un veciño noso, eu creo que de Cabreiros, de Vilalba, de Narón, un home que é tan activo na creación como nos lugares nos que habita. Outra cosa onde durma. Xosé Manuel Felpeto, moi boa noite. Moi boa noite, Pero encantado. dicía eso, nos encantado decir que es das Pontes, pero estarán encantados tamén en Vilalba onde naciche e dicir que es de Vilalba, en Cabreiros onde vives, en Narón, en Eda onde prácticamente te prodigas, non? Sí, bueno, evidentemente, para min, pois, ali Cabreiros, no Concello de Xermal, e as Pontes, pois, son a miña casa. Porque moitos anos aquí, moitos anos ali, e sempre pelexando, e sempre intentando, pois, bueno, pois, facer algo por este mundo da cultura, este mundo social e cultural, non? Pero, bueno, tamén, como ti ben dis, non podo esquecer, pois, polos sitios que ando, que estou, e que vivo e convivo. Entonces, pois, bueno, para min son todos sitios onde me acollen sempre cos brazos abertos, cousa que agradezo enormemente, claro. Porque poderíamos falar con el de moitas procedencias, pero tamén de moitas actividades. Hoxe tócanos a literaria. Sí. Volvías cun novo libro. Temos un novo libro xa que se está vendendo, que se está presentando, estás en plena promoción. Sí, pois sí, a verdade é que empezou o sábado pasado, ali na miña terra, ali en Cabreiros, e, bueno, pois, cunha acollida de público moito maior do que eu creo que merezo, pero, bueno, pois, moi satisfeito e, sobre todo, moi agradecido. Agora mesmo, pois, vámonos a desplazar a Neda, precisamente mañán, e, bueno, pois, é un novo libro que levaba xa tempo 2 anos e medio, pois, aí, bueno, cocéndose lentamente, porque isto de escribir, pois, tense que cocer moi lentamente, porque ten procesos moi bons e moi creativos e tal, pero tamén ten procesos lentos e dolorosos que hai que superalos para que realmente ao final pois, se dé o resultado que un quere. Entón, as presas aquí son malas compañeiras, xa son malas compañeiras en casa e todo na vida, pero no mundo literario, no mundo da escrita, aínda máis, non? E, bueno, 2 anos e medio está ben, é unha boa data para poñelo xa nas más dos lectores e que o disfruten. Espero, polo menos, aunque o disfruten a máis que un 50% do que eu disfrutei escribindo, xa me dou por satisfeito, sí. Desta vez presentamos Memorias dun porco teixo. Que temos que dicir desta obra? En principio xa non é novela. No, en principio non é novela, me fun ao mundo do relato, que sempre me encantou, un xénero que sempre me encantou, non está tampouco moi extendido, pero sí, sigue vivo, sigue moi vivo, ademais. Me fun aí porque se me adaptaba moi ben ao que eu tiña, porque tiña, vamos a chamarlle unha libreta de campo, onde fun recollendo pois, que moitas historias, moitas lendas, moitos contos, moitas anécdotas, durante moitos anos. E tiña ali, aquela libreta estaba ali esperando por mí, moitas veces miraba para min como que estás tardando. Entón chegou o punto en que creín e considerei que había que adaptar en un tanto por cento, despois se eso explicamos ese tanto por cento, pero que había que salir do armario, había que salir dese caixón e poñerse a traballar nel. E o que mellor se me adaptaba non era, porque eran moitas, de feito tuve que facer unha escolla bastante grande, pois eran os relatos. Comecei un poquinho tamén da man da editorial, a editorial Tristán, porque lle gustou moito o proxecto, mandei un ou dous, e lles gustaron aos editores, e me dixeron que, bueno, que seguira, entre 18, 22 ou 19. Pero como eran anécdotas que podía facer, neste caso, 19 historias distintas, e que nada tiñan que ver unha coas outras, pois se me adaptaba moito máis ao relato. Ben sei que é un poquinho máis complicado que a novela, pero se me adaptaba moi ben ao que eu realmente desexaba facer. De calquera xeito, estamos a falar de que esta vez non tiveches, ti dicías 2 anos e medio para facelo, a outra vez, claro, tíamos unha bagaxe previa daqueles tempos da pandemia, creo que foi no anterior libro, agora non sei, porque é un home que non sei, nunca saberei de onde sacas o tempo para escribir 2 anos e medio, parece pouco, tendo en conta como estás de ocupado. Que momento busca un para escribir? No meu caso, porque me imagino que cada maestrillo ten o seu librillo e cada escritor ou escritora pois terá tamén a súa mecánica, pero no meu caso casi sempre polas mañás. Eu levántome bastante cedo, non teño por qué, pero me gustou sempre madrugar. E, bueno, pois sí, despois de desayunar ou de almorzar, pois me sento a traballar, non? Evidentemente, a historia, cando ti estás metido dentro dela, eu sempre digo que é como unha gran familia. Esa familia, pois lévate un pouquiño no aire, non? Nas súas poutas,
porque estás desexando chegar o día seguinte para volver outra vez a falar con eles. É como se estiveras reunido nun gran salón, donde tiveras todos eses personaxes que vas creando, non? Esa é a parte máis bonita que ten escribir. Evidentemente que é o tempo de creación, non? Despois ven outra que é moita máis corta, que xa son as correccións, xa son unha serie de cousas que realmente son un pouquiño máis pegañosas e desagradables. Pero o tempo que hai de creación, eles mesmos te levan. Déixalo pasar despois de que estás 2, 3 horas, outro día máis, o tempo que che seña necesario dese día, e por outro día sí que te chaman outra vez por ti, porque eles queren tamén saber cal é a solución a ese problema que ti estás debuxando ali naquela pantalla do ordenador. Para mí é fascinante, se non fora así non escribiría, e sempre o foi, porque, bueno, non solamente agora que este é o terceiro libro, como é a escribir, pois estaba escribindo desde hai moitos anos, non? Colectivamente, porque non me atrevía, sinceramente, o medo ese escénico que tanto din os xogadores de fútbol ou no deporte, pois eu tamén o tiña, non me atrevía a presentar ningún traballo dentro dun editorial, porque sabemos que ahora mismo as editoriais tamén, quizá se acabou un pouco ese romanticismo que había hai anos, non? Ahora mismo, pois, bueno, os libros teñen non solamente que gustar, senón que tamén, pois, dar cartos. Está claro, senón pois non tiran pa diante por eles. Esa é a miña mecánica, sobre todo pola mañá. Polas tardes é raro, moi raro que me sente solamente a coller notas de algo que realmente a mí me interesa ter claro para os días seguintes, non? Pero escribir, o que é escribir polas mañás. Outra grande dificultades tivo que ser escoller 19 relatos. Evidentemente, escolliches o facelos, non digo con efeitos deixaras fora, non é así, pero de que escribo? E escribiches 19, eu supoño que polo camiño poderían quedar outros 19 ou máis. Ou máis, sí. De feito, tuve que facer, pois eso. Falábamos do tanto por cento ao principio, era porque, aunque estas anécdotas, estes contos, pois, ou estas historias, pois, tiveran un certo realismo, pois eu non quería que fora tal. O libro é prácticamente un 80% de ficción, e quizá un 15 ou 20% é ese realismo que me deron esas historias, pero sobre esas historias que eu fui escollendo e que me contaron no seu momento, igual hai 10 anos, pois e non solamente aquí en Xermada, en Cabreiros, aquí, non, hai historias de moitos sitios, Non nego que me gusta moito escoitar, tamén me gusta falar, pero me gusta moito escoitar. Entón, pois, bueno, tuve que facer, sí, unha escolma aí bastante grande, para poder iniciar eses 19 relatos. Por que é máis complicado? Bueno, nunha novela tes unha presentación, tes unha trama, tes un desenlace, e podes estiralo o que tú queiras. Podes facer unha presentación de 15 páxinas ou de 20 ou do que tú desexes, non? A trama xa non digamos, hasta 250, 300 ou 350 páxinas, podes moverte aí incluso con varias historias paralelas que se poden cruzar ou non, podes facer un xogo moito máis grande. No relato non, o relato non che permite, porque claro, non vas facer un relato de 30 páxinas, podes facelo, pero non é o normal. Entón, claro, nesas 5, 6, 8, 9 páxinas tens que facer esa mesma composición estructural, pero facela en moi pouquiño tempo, non? Entón, claro, tens que facer unha trama moito máis corta e, encima, que ese sí é a dificultad, nesas 7 ou 8 páxinas, a historia ten que ser creíble, e ten que ser que exprese algo, non? Entón, bueno, é un pouquiño máis complexo, pero, bueno, despois tamén me sentí moi a gusto, Eso sí, o único problema que tiña é que acababa un relato, me gustaba, o matizaba, o cribaba, e xa tiña que estar pensando en outra historia totalmente distinta para sacala de non sei de onde, bueno, do Maxín, evidentemente. Igual lle tiñas que dar saída unha historia que xa estaba asomando, xa estaba chamando a porta mentre estabas coa anterior familia, non? Evidentemente, aquí era como se ti estiveras nunha gran urbanización, en vez de nunha familia nun salón, pois nunha gran urbanización, non? Por facer un símil. Pero sí, era certo que é moi halagador poderte achegar a todas esas historias, porque despois tiñas que volver a elas, claro, porque escribir, eu me lembro nunha presentación dun dos libros anteriores, unha rapaza me preguntou nunha presentación cantas veces leía eu o libro antes de mandar ese mismo boceto á editorial. E, bueno, eu dixenlle entre 20 e 25, non sei, quedou un pouquiño así asolada, non, e tal, porque
Despois, cando ti crees que vai todo moi peinado, pois aparecen as correccións lingüísticas, aparecen outro tipo de correccións que realmente ou cambiaron unhas normas que ti neses 2 anos e medio pois non tiñas vixencia ou non sabías que cambiaran. Entón é un proceso tamén moi lento, pero sí, eu nesto dos relatos podía facer, como ti ben dixeche, unha segunda, terceira, cuarta parte, pero que non vai a ser. As memorias dun porco teixo son estas e nada máis. E hai que saber parar a veces, que debe ser difícil para alguén que compón, para alguén que produce, hai que saber parar. Sí, hai que saber parar, sí. Eu neso teño bastante claro, porque, bueno, en todos os libros sei que non me gustan demasiado os libros longos, pero sei que a trama ten que chegar a onde ten que chegar, e bueno, os desenlaces podes facer suaves. A min un pouquiño me dicen xente que lee os meus libros e que despois fala comigo deles, que sempre deixo os finales un pouquiño así, bueno, entre comillas, non? Que non se sabe nin como o galego, non? Nin sube nin baixa, según ese dito que hai moi popular, pero me gustan ese tipo de desenlaces, non? Que a historia non se cerre nunca, pero despois sí, tamén hai que saber parar, sí, hai que saber parar, tamén, moitas veces tamén igual deixarche tamén un descanso de uns meses antes de empezar con outra nova, ou non, porque si sale, tens que aproveitalo. Moitas veces se sale esa historia por calquer circunstancia, hai muchísimas, pero se sale porque podía escribir sobre isto, pois non podes deixalo parar, non, tens que arrancalo e dicir, bueno, o arranque me gusta, son 10 páxinas, son 15, pois podo arrachar, porque evidentemente tiras moitas, eu sempre me lembro daquela anécdota, que non é unha anécdota, é unha película que eu tiña moi gravada desde que era casi un rapaciño, cando daban as películas en blanco e negro, e, bueno, sempre había moitas delas, sempre había un señor ou unha señora diante unha ventana con moita choiva e cunha máquina de escribir, escribindo, non? E ao lado que había? Ao lado había unha papelera bastante grande, pero toda ateigada de folios doblados, non? Esa era a vida dunha persoa que escribe. Aquí agora mesmo non hai folios, pero sí, non? Aproveitable se faz 7, 8, 9, 10 páxinas, pois, bueno, aproveitables non sei cantas serían, pero, bueno, se digo 3 ou 4 xa sería moito. Pero, bueno, é a mecánica. Cambiamos o relato dende a novela, o que non cambiamos son as compañas. Sigues con Tristrán, co mesmo editorial, sigues con Leandro, por exemplo, tamén, aí sí, cando algo funciona. Claro, aparte que Leandro para min é un gran amigo, un bon amigo, unha persoa que eu estimo e admiro moito polo seu traballo, evidentemente. Bueno, sabe o que estou facendo a diario, sabe, porque moitas das cousas tamén as fago conxuntamente con ela lá en Narón. Entón, bueno, sempre busca un anaco de tempo, eu sei que ten, bueno, unha axenda moi apretada, gracias a esa maxia que ten de pintar e pintar desa maneira tan singular, non? Pero, bueno, sempre busca un anaco de tempo e sempre polle algo para que falemos un día sobre o libro, sobre a temática, sobre o que hai, e xa me fai un boceto dali a 2 ou 3 días, porque non lle fai falla moito máis, tamén é un artista en toda regla, de pés a cabeza, entón non lle fai falla moito máis. E sempre contarei con el, sempre que el queira. Tamén é certo que despois teño á miña beira dúas persoas que eu tamén estimo moito, unha que ten moita relación aquí coas Pontes, como é Xosé Lastra Muruais, e outra, Xan Ramiro Cuba, porque, bueno, son xente que estive sempre metido e mergullado no mundo da literatura, editando, escribindo, publicando, e, bueno, pois sempre están aí para axudarme, para darme un empurrón, porque tamén é certo, despois de que pos o punto final, os consellos, sempre buscas os consellos se aquilo que ti escribiches realmente te enche tanto a ti como poden encher ao público. E, bueno, os consellos están ben dalos, e sobre todo de xente que, bueno, que para min son referentes. Esos referentes tamén se ven nas túas presentacións, tiveches con Pepe Cuña, estás con Santiago Martínez, creo, tamén, nas presentacións, un pouco xente que está vencellada tamén a propia obra. Sí, bueno, agora mesmo Santiago é o editor, non é un home que leva toda a vida, despois de que saiu de estudiar, se foi para Francia, e ali foi onde empezou un pouquiño o gusanillo, non? Empezou en Francia co mundo editorial, empezou traballando, tal, hasta que se veu para aquí outra vez de volta, para Galicia, para a súa terra, e montou, claro, a editorial Tristán, Más Bladas Comunicación, bueno, ten toda unha empresa un pouquiño dedicada ao mundo editorial.
Neste caso, mañán, pois estarei ao lado de Pepe, Cuña, pois, bueno, seguro que a moitos lles sona como non lles vai sonar, porque é un referente dentro da música galega, e non solamente na música, senón tamén na cultura en xeral, pero somos tamén moi amigos desde hai moitos anos, e estaremos ali porque vamos a facer pois unha especie de podcast, non? Unha especie de, como estamos facendo ahora mesmo ti e Moiseu, de preguntas que, bueno, eu che diría que non me sinto tan cómodo, síntome quizá ainda máis cómodo, que se teño que soltar eu ali pois, todo o que realmente pois, teño, entre apuntes ou algunhas cousas que xa van quedando memorizadas. Pero sí, mañá estarei ali con Pepe na Piruchela, sí, todo un gustazo. He presentado o terceiro libro, Memorias dun porco teixo. Son 19 relatos completamente diferentes. Hai algún nexo de unión? Nada, ningún. Son totalmente, bueno, nada. Sales de unha e empezas con outra historia e non ten nada que ver. Houve un compañeiro meu que leu un libro e me dixo isto é anecdótico, porque iso moitas veces é tamén moi subjetivo, cada un terá a súa opinión, claro está, e díxome, escribiche un libro que ten moita amiga, porque ten moita retranca, ten moito sentimento, ten realmente relatos duros, hai relatos tamén que che dá tempo á comedia, porque a vida non deixa de ser máis que iso, unha traxicomedia, non? Pero díxome, pero no global quizá escribiche un libro un tanto triste, e dixenlle, non sei, igual a ti cho parece, a mí non escribín para que fora triste, pero si escribín sobre esa condición humana que moitas veces temos de que reloza en calquer punto, non? Porque eu sempre digo que o ser humano pues, ten todo eso na súa cabeza, non? Cousas malas, cousas boas, pero con eso temos que maquinar, e despois o único que tens que facer é ser absorbente das cousas boas e tirar nun caixón na basura pues, as cousas malas. Pero eso, bueno, é o camiñar, o deambular por esta vida de cada un, e ten que intentar facelo sempre así, non? A toparse moitos antes coa bondade, coa empatía, non? Coa xenerosidade, que coa envexa ou coa avaricia ou coa iniquidade, non? E tal como está este mundo que agora mesmo vemos nos xornais e nas canles, pois dá pé a pensar e a escribir calquer cousa que non sexa alegre, non? Pero, bueno, eu creo que neso algo de razón ten, porque hai relatos que sí, non deixan de ter a súa crudeza, pero tamén hai de todo, e sobre todo moita retranca, porque para min é un xénero que é a retranca que temos aquí e que temos que acabarnos, de que a temos e ser fachendosos, porque me gusta moito ese término. Cando entra no libro, evidentemente ese libro queda nas mans de quen o lee, te dicía, subjetivo a súa interpretación. Sí. Dicía de todos os xeitos que non escribiches ou non queres escribir un libro triste, pero ata que punto un escolle o que escreve? O que escreve o escolle un para que o escriba? Supoño que é a pregunta do millón. Non, é a pregunta do millón, sí. Moitas veces non te das conta tampouco, porque tú vas escribindo, vas creando algún personaxe, vas escribindo, sobre todo os personaxes principais, entendes? Despois, sí que, por exemplo, nunha novela, tú chegas a un punto en que volves a lela, ou polo menos levas o 60 ou 70% e volves a lela detenidamente, e ves que lle falta un pouco, ou que ese subir lentamente que ten que ir facendo para que o lector se vai enganchando, pois non foi así, quedouse moi plana, ou incluso baixou de ritmo, non hai ese equilibrio que ti queres que leve o libro, non? E aí sí, tens que volver outra vez case a empezar desde o primeiro, e buscar outros personaxes que se engadan, outras situacións que se engadan para darlle un pouquiño máis de forza. É complicado, pero iso é inevitable, porque ti vas escribindo según che van pedindo os propios personaxes, é máis o que realmente o teu machín sabe, pero moitas veces é os personaxes, porque ti cando te das conta o levas encauzado hacia unha línea que igual non querías, e igual é un personaxe un pouquiño apagado, pero realmente lle senta moi ben a historia. Entonces, bueno, porque unha novela é como unha serie, como unha película, non? E ves personaxes que casi non dicen absolutamente nada, están dicindo casi todo. Entón, claro, tens que facer, non, digamos, un análisis de texto, ni moito menos, pero que os personaxes cada un ten a súa filosofía, a súa idiosincrasia persoal, non? E, bueno, a mí me gusta moito que me leven eles a min, non eu a eles, é que me poñan a pensar, porque moitas veces saio, pum, corto, xa corrixirei porque non me dá pa máis, pero me poñen a pensar. Entón, bueno, en algún momento se ten que encender a luz e dicir, mira por onde tiñamos que ir. Vale, pero, bueno, atinadamente, non sei, como dicíamos, para cada lector,
Ojalá me pudera sentar con cada lector a analizar cada libro, porque para mí sería unha maravilla, non? Bueno, pois outros dirame que o viron de outra maneira e outros adxetivarano como eles creen e consideren, non? Pero, bueno, eso está ben. Se falamos das memorias do Porcoteixo, tomámonos seguramente, e cando leamos direiche, pero supoño que 19 libros dentro dun libro. Sí. Esa é quizá a mellor definición que lle podías dar. Son 19 libros cortos, pero son 19 libros. Eu sempre digo, poño exemplo, por exemplo, que non hai moito tempo que o lín, habrá un ano e medio, Escalera de Interior, de Almudena Grandes, e claro, Almudena, pois, algúns deles me parece que os escribiron despois de que finara, porque non deu acabado ben, pero Almudena escribe 150 ou 170 relatos nun mesmo libro, pero claro, son relatos de unha páxina e media ou dúas. Pero despois tamén hai outros autores, eu que sei, por poñer un exemplo, pois Manolo Rivas, pois na súa Lingua das Bolboretas, ou un Saso Tenor, un Saso Tenor é de Vidal Bolaño, un Saso na Néboa, pois que eses relatos son moito máis longos, son de 20, 25 páxinas, non, e tal, e ahora mesmo, pois, hai pouco acaba de sacar Manolo Rivas, precisamente un libro, que son 3 ou 4 historias, pero xa non son relatos, entendes? Entonces, bueno, neste caso son relatos moito máis levados ao estilo, porque para min foi unha persoa que sempre tiño gravada no mundo do relato máis, que é Ángel Fole, nese estilo, quizás lle chamen un estilo clásico, non? Que podes facer un de 5 páxinas e outro pode ser de 8 ou 9, pero está dentro dese marxen, non dese marxen dai. E, bueno, son totalmente distintas, non teñen absolutamente nada que ver. Cambiamos o formato da novela ao relato, supoño que non ten moito sentido esta pregunta, ti me dirás, pero evidentemente xorde, eres actor tamén. Escribir teatro? No, nunca se me deu, de verdade. Pero pregunta recurrente ou non? No, sí, como preguntan, sí, pero nunca se me deu porque me pasa igual que coa novela, cando eu decidín mandar a varias editoriais o meu traballo, pois foi un pouquiño empuxado, teño que dicilo aquí, por Lastra, por Xosé Lastra, que nos vemos de vez en cando, e, bueno, conversamos de moitas cousas, e el sabía que estaba escribindo cousas a nivel colectivo con outra xente, pero me decía, tú tens que ter e tal, sí, pois enséñamo, entonces, bueno, pois, aí saiu o Pau de Ferro, porque xa estaba escrito desde había 4 ou 5 anos, antes de que se publicara, e dixo-me unha pena, que non mandes e tal, pero no teatro pásame o mesmo, non me atrevo porque hai grandes autoras, grandes autores, e non me atrevo. De feito, non teño nin se me pasa pola cabeza, prefiero lelo. Non é que non sacarse, que ni o fixeches. Non, prefiero lelo, porque se tuvera feito en algún momento, eso sí, corrección sí, que me teñen pedido ou tal, bueno, pois, mírame isto, a ver que che parece, tal, eu fai o que, bueno, eso pode ser, que o fixeno, pode ser, non, fixeno. Pero, bueno, eso non ten nada que ver, a creatividade no mundo do teatro é un abanico amplísimo, ben, sabes, prefiero quedarme onde estou porque me sinto moi a gusto, estou moi acomodado, é como se estivera aí nun invernadero precioso, imaginario, onde realmente me encontro moi guai, moi ben. Pois estás sacando a luz este Memorias dun Porcoteixo, estalo facendo en diferentes localidades, dicías Cabreiros, As Pontes, evidentemente iremos as habituais, onde ademais te están esperando con brazos abertos, falo de Xermade, de Guitiriz, falo de Vilalba, falo de Lugo, pero falo de As Pontes. Sí, fago aquí nas Pontes. Quizás sexa ahora mismo a única data cerrada, despois hai outras que quedan aí no aire, porque realmente, bueno, coincideu así, ahora mesmo ven o Carnaval aquí son 2 semanas, unha semana e pico, tal, pero bueno, hai moitos sitios que, bueno, lle dan duro, non? Son 15 días, incluso algúns que todos somos coñecidos, e oxalá sigan con ese ímpetu, son dun mes, entonces vamos deixar pasar agora estas datas de Carnaval e desfrutalo como hai que desfrutalo, e despois volveremos á carga, sí, hai, sobre todo na Biblioteca de Xermade, e máis aquí nas Pontes, a daqui está cerrada, a da biblioteca, pois, bueno, quedaron de chamarme, bueno, xa virá a chamada, non? Pero, bueno, despois do Carnaval, máis ou menos, será. E despois sí que está en Lugo, está en Vilalba, está en Guitiriz, está en Friol, está en San Sadurniño, sí, a chamada existe, pero para facelo, pero, bueno, como temos que ir pasando agora estas datas de Carnaval do Antroido,
pois despois xa poñeremos, me imagino que nos sentaremos a poñer a data e seguir con el. A mí me encanta, sinceramente, é unha das cousas que máis me gusta, poder falar do que ti fixeches e, bueno, falar desta maneira tan distendida como agora mesmo estou contigo e que, bueno, creo que dar unha explicación de por que o faigo e para quen o faigo, que é para todos os lectores, evidentemente, son os que teñen sempre a razón. E quedanos a distribución tamén. Agora mesmo ainda hai librerías pendentes de telo, pero se vai vender nas diferentes librerías. Sí, eso é unha historia que evidentemente eu non levo de primeira man, levo a editorial, pero todas as axiña que faigo así como 2 ou 3 ou 4 presentacións, despois ela xa, pois a distribuidora que ten de man, pois o pon, entonces aí sí que xa empeza para todas as librerías. Ahora mesmo pois hai librerías que sí xa lles chegaron, pero son daqui, da comarca cercana, non? Pero a distribuidora me imagino que agora tamén, en Carnaval ou despois de que pasen as datas do Entroido, pois estará funcionando xa para que poida chegar a todo o mundo, sí. Podría ser de outra maneira, pero, bueno, a mí me gustaría que fora de outra maneira, pero, bueno, están como estas datas así e tal, entonces, pois, coincideu así. Quizá por circunstancias que agora non veñen ao caso, o libro pois estaba para presentar antes das festas do Nadal, pero non puido ser. Entonces, pois, bueno, agora hai que loitar co que hai, nada máis. Pois xa temos a venda as memorias dun porcoteixo, en breve, o mes que ven terémolo aquí en Asponte, presentando tamén. Grazas por achegarte, falábamos da túa procedencia, desas diferentes casas que tes, sabes que aquí tes outra, encantados de recibirte sempre, grazas. Pois moitas grazas a vos, eu ben sei que aquí sempre teño a miña casa e sempre son ben avenido, e eu tamén moi agradecido que poida estar aquí, moitas grazas. Moitas grazas.